Hola, soy Eduardo García Costas, alumno del CIP Asungueira, Centro Integrado de Formación Profesional de Pontevedra, y estoy cursando mis estudios en el curso de especialización de mantenimiento en vehículos híbridos e eléctricos. Eu elexín esta familia profesional porque é o meu oficio e, bueno, pois é unha forma máis de promocionarme no sector. Pois destacaría a miña experiencia no centro, pois o grado tecnológico que temos de cara ás novas tecnologías no automóvil en vehículos híbridos eléctricos e o profesorado que está bastante ben preparado para tal motivo. A miña asignatura preferida, pois van todas seguidas, pero a que máis me gusta pois é a de recarga e alto voltaxe. Yo recomendaría, de cara a la integración laboral, pues es un sector muy demandado ahora mismo, este tipo de nuevas tecnologías en automoción, ¿no? Gustaríame traballar, estou traballando nun Boscar Service, é unha forma máis de promocionarme na empresa adquirindo novos conocimientos. A miña opinión da FP pois é boa, xa que é unha forma máis de adquirir conocimientos para promocionarnos nas nosas empresas coas novas tecnologías, xa que este tipo de vehículos ten unha demanda bastante importante, xa que non hai moitos profesionais que podan acceder a elas. Os que me estades vendo, pois eu digo vos que vos preparedes ben e que poñades os conocimientos que estades preparando para que o día de mañán podades traballar nunha empresa e non quedar abaixo, sempre tirar para arriba. Síguenos en canal fpgalicia.tv.